Moitas grazas, moi bo día. Como saben as súas señorías, hai algo máis dun ano, de feito o pasado 11 de setembro, iniciouse nos montes de Carnota un devastador incendio, un incendio que superou unha afección de unhas 2.200 hectáreas e que desde o noso punto de vista é unha mostra máis de como o desleixo da Xunta de Galiza ten consecuencias en paraxes que, ademais do punto de vista medioambiental, do punto de vista simbólico, mas tamén desde o punto de vista emocional para este país teñen unha singular importancia, como é o caso de Monte Pindo, un monte que, por certo, tamén en teoría debería de ter actuacións por parte da Consellería de Medio Ambiente en canto a que está declarado como parte da rede Natura, porén comprobamos como hai un absoluto abandono desde este ámbito. En todo caso, como dixemos no seu momento e reiteramos hoxe, o que pasou en Monte Pindo era a crónica dun desastre anunciado e a reiteración de problemas dun monte que nos últimos 25 anos ardeu en moitas ocasións. O grave é que había unha demanda, neste caso, dos veciños e veciñas de Carnota, organizados a través dunha asociación como Monte Pindo, tamén a través do seu propio Concello e de outras entidades sociais que reclamaban que o Monte Pindo fora declarado parque natural, que houbera actuacións de protección, de mellora, de conservación deste espazo, mais a Xunta de Galiza negouse a actuar nesta dirección e, polo tanto, entendémonos que hai unha responsabilidade, posto que, efectivamente, hai incendios en moitas ocasións porque hai quen planta lume, mas tamén a inacción, o desleixo, a falta de medidas de protección que neste caso viñan denunciando tanto as asociacións ecoloxistas como veciños e veciñas deste Concello, estamos nos claro que tamén facilitan que o lume teña efectos moito máis devastadores. E o grave é que comprobamos un ano despois como a Xunta de Galiza nin tomou nota, nin realmente intentou ir ao fondo e o máis grave que non actúa nin para recuperar, nin realmente para evitar que unha situación deste tipo se volva a producir. Nos requerimos no seu momento que esta zona se declarara como zona catastrófica, porque iso tamén suporía que habría recursos a maiores para poder actuar e, polo tanto, salvagardar mellor este patrimonio, mas a Xunta de Galiza negouse e o Partido Popular nesta comisión votou en contra. Reclamábamos un plan urxente de restauración medioambiental do Monte Pindo e das zonas afectadas, un plan que se fixera con transparencia, con participación, sabendo cales eran os orzamentos, con unha comisión de seguimento. A Xunta de Galiza non o fixo e este Parlamento, o Partido Popular, impediu que se posicionara a favor desta medida e, finalmente, seguíamos defendendo e seguimos defendendo a día de hoxe que este espazo debe recuperarse e que a Xunta de Galiza debe abandonar a cerrazón de negarse a que esta zona sexa declarada parque natural. En todo caso, un ano despois o que constatamos é desleixo, abandono e tamén unha falta de transparencia sobre a que nos gustaría deternos. Sabe vostede que hai solicitado o balance de contas da xestión deste monte, mas a Xunta de Galiza ocúltalle esa información a unha das entidades que o ten solucionado. Estaría moi ben saber por que vostedes non queren transparentar nin cales son as inversións que se teñen feito, como as computa a Xunta de Galiza e por que siguen mantendo, como decimos, este velo oscurantista sobre a xestión e as inversións que realmente leva feitas a Xunta de Galiza neste monte, que hai que recordar que non é propiedade da Xunta, sino que é propiedade dos veciños e dos veciñas de Carnota. Mais tamén hoxe volvémonos a denunciar nesta comisión o que xa fixeron centos de persoas en Monte Pindo, o que ven facendo o Concello e a Asociación en Defensa da declaración como parque natural deste espazo, que unha vez que se produciu o incendio o que se está é a dar unha eucaliptización deste espazo, que mesmo en moitos lugares están actuando empresas sen teren autorización dos propietarios e propietarias e tamén como nunha zona sensible, porque, como vostedes saben moi ben, aquí se daba unha especie que ten unha relevancia porque o único espazo onde había no noso país, como é o Carballo enano, a zona na que naturalmente existía
carballo enano, pois neste momento tamén estamos vendo como se invade por parte do eucalipto sin que haxa ningún tipo de actuación por parte da Xunta de Galiza. En todo caso, todos estes feitos o que nos dan conta é de como a Xunta de Galiza non ten ningún plan de restauración, non ten ningún plan de recuperación e como simplemente, máis outra vez, pois vostedes deixan que a política forestal deste país pois se faga en base aos intereses dunha pasteira e non en base a intereses medioambientais, en base a unhas prácticas forestais que realmente sexan sustentável e que nos den outro tipo de perspectivas de futuro. Nós hoxe queremos claramente que vostede hoxe nos responda algunhas das cuestións que formulamos. A primeira é que resultados se obtiveron das investigacións e se fixeron sobre as causas do incendio que tuvo lugar hai algo máis dun ano no Concello de Carnota, cales foron os informes científicos que fixo a Xunta de Galiza para avaliar o impacto deste incendio nunha zona, como decimos, da relevancia desta, se a Xunta ten previsto abandonar o desleixo e poñer en marcha medidas reais de reparación dos danos producidos neste incendio e, en concreto, a posta en marcha dun plan de recuperación deste espazo e dun plan de xestión específico, así como tamén nos gustaría saber que lle parece a Xunta de Galiza que se este sustituindo a vegetación autóctona por eucalipto nas zonas queimadas por o incendio producido hai pouco máis dun ano en Montepindo. E tamén nos gustaría, na que non vaya formulado nesta pregunta, saber por que vostedes manteñen unha opacidade absoluta en relación coas inversións e coas contas deste espazo que, como decimos, para nós ten importancia desde o punto de vista social, desde o punto de vista ambiental, mas tamén desde o punto de vista simbólico por o que significa na historia do noso país. Agardamos as súas respostas para unha valoración en maior profundidade. Moitas gracias.